Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Moi bons días, galegas, galegos, descendentes de galegos e tamén, por suposto, para todos os que non tedes relación, pero sodes amigos e simpatizantes de Galicia. Este domingo estou eu soiña na audición, pois Toni e Ana están na terriña desde o pasado mércores 8. Foron recibir en Ourense o Premio da Cultura Galega na categoría Proxección Exterior, outorgado a nosa audición. De todas maneiras, aínda que Toni e Ana non estean aquí persoalmente, non faltarán as súas voces no programa de hoxe. Só resta dicir que temos a Carlos Condesa nos controis técnicos e que comece a música, Carlos. O vindeiro 14 de abril presentarase na sede da Real Academia Galega de Artes o libro Tras da mirada de José Suárez, da escritora Olalla Sendón. Ven a ser unha biografía de José Suárez a quen lle foi dedicado este ano o Día das Artes Galegas 2026. A conmemoración pretende rescatar a figura do artista de Allariz que retrataba o espírito do pobo con sentimento, con mágoa, con alegría, ansiando sempre entrar na alma do pobo. Intentando que Suárez sexa un referente na comunidade con repercusión nas escolas, nos centros de estudio e mesmo na universidade, para chegalos ás novas xeracións. Son moitas as figuras con nome propio no campo das artes galegas. Figuras que deben revisarse, estudiarse, porque a riqueza de Galicia é un tesouro que non debemos esquecer. Por iso, dende a Real Academia das Belas Artes, o seu presidente, Manuel Quintela Martelo, inaugurou un encontro entre os xóvenes ante un público que encheu o recinto, entre os que se encontraba unha trintena de familias e familiares, claro está, de Suárez Canal. Este acto, de tremendo contido sociocultural, tuvo como fin estar na memoria, no fermoso enriquecerse no mundo das artes galegas, recuperar a súa figura, facer estudos e achegalas ás novas xeracións. O homenaxeado José Suárez, home de moitísima cultura, que con solo 19 anos xa colaboraba na revista Vida Galega daquel entonces, viviu algún anos en Bos Aires, ganando merecido crédito como director de produción, dirixindo incluso rodaxes de películas documentales destinados á propaganda turística de Argentina.
Na súa profesión como director nacional de cinematografía, tamén anduvo por Montevideo e por Punta del Este, donde chegou a conocer e a tratar a Rafael Alberti, con quen mantivo unha fonda amistade, e tardes de charla no famoso chalé La Gallarda, obra do outro exilado español, o arquitecto catalán Antonio Bonet, quen deixou unha huella fundamental tanto en Punta del Este como en Punta Ballena, como a Solana do Mar ou a Casa de Bot. A elección de José Suárez débese aos seus numerosos méritos como ser o fotógrafo galego máis internacional, ata o punto de que o Museo Reina Sofía de Madrid acaba de adquirir 15 das súas obras para integralas á colección permanente de fotografías. Dende 1950, José Suárez viviu en Uruguai, xestionando unha librería mentres colaboraba con figuras como Carlos Velo, como Luis Soane, Pérez de Ayala, Núñez Búa, Blanco Amor e o mismo Luis Tobío. José Suárez morreu na Guardia, alá en Pontevedra, no mes de xaneiro de 1974 aos 71 anos de edad. Por iso e por todo máis, ten merecido este Día das Artes Galegas que a Real Academia de Belas Artes adica a este prestixioso fotógrafo galego. Zapatos de chocolate, venos a miña cadela, pra levar as ovelliñas, as feiriñas de Nadela, as feiriñas de Nadela. ai la lelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar, as los niños axudan a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Indo eu pra non sei donde, Indo eu a non sei quen é, na portade xa me entendes. non me poido acordar ben é, Non me poido acordar ben, ai la lelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar, as dos niños que axudan a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Andiveches te alabando Polos muriños moendo, e te casabas conmigo, iso era en eu querendo, eso era en eu querendo. ai la lelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar, as dos pinos lle axudan a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. arrulabais e queixando, Que te levaron o niño, quen cho mandou facer rula, tanto a beira do camiño, tanto a beira do camiño. ai la lelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar, as dos pinos lle axudan a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Algún día ben pensaches Do meu corazón ter flores, agora vai os codesos, que chos hai nos arredores, que chos hai nos arredores. ai la lelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pilar, as dos pinos lle axudan a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay.
Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores, bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Pero Toni non deixou de traballar aínda que estaba na terriña. E o mesmo día da entrega dos premios, o xoves 9, fíxolle unha entrevista ao conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, señor José López Campo, a que escoitaremos a continuación. Amigos, sempre en Galicia acaba de recibir un premio especial en Galicia. Aquí estamos, Ana Lorenzo, e que lle fala Toni de Seárez, emocionados a ver tanta xente, tantos galegos rodeando a nosa cultura. Entre eles, en primeira fila, por suposto, o señor José López, que é conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia. Está aquí con nós, gentilmente ofreceuse a dicirnos unhas palabras. Moi bons días, hoxe é domingo alá en Montevideo. Que tal? Moi bons días, Bueno, que supuxo este acto? Bueno, eu o primeiro creo que unha parte simbólica, non? Como podeches ver nun acto fermoso onde, Galicia rende tributo a unha das partes máis importantes, non, da súa forma de ser e da súa forma de vivir, que é a nosa cultura. Rendeu tributo en distintos ámbitos a entidades, a persoas que significan moito para o que somos hoxe, polo que foron durante moito tempo, non? E neste caso, este programa para os galegos na emigración e sobre todo para o valor que o presidente Rueda, e hoxe aquí o dixo, non, na súa intervención ten para esa quinta provincia galega, que é toda a diáspora, toda a emigración galega. É importantísimo o labor que facedes. Eu tiven a sorte, eu son un neto de emigrantes, tiven a fortuna de estar en Bos Aires, de estar en Montevideo tamén, con grandes amigos que temos ali. A maneira en que se vive, non, a galeguidade, a ilusión, o noso idioma, as nosas raíces, creo que como mínimo para recoñecer nun día como hoxe, non? Nun día de festividade, nun día onde toda Galicia recoñece a labor e o traballo de entidades, colectivos e persoas que fan unha labor maravillosa por a nosa cultura, por a nosa tradición e por a nosa lingua. En este caso, pois eu creo que non podía ser, e aparte creo que o tiñamos moi claro que este programa tiña que ter un espacio de honra, non na... Como se elixiu este fermoso mosterio de San Estevo de Ribas de Sil? Como se elixiu? Bueno, pues estamos en un sitio que a mí me gustaría, de verdade, que toda a xente que nos poida estar escoitando puderan achegarse alguna vez aquí, non? Este é o corazón de Ribeira Sacra, é un espazo que une os dous ríos, o río Sil e o río Ulla, o río Miño, perdón. Aquí hubo unha gran cultura cando chegaron os romanos, colonizaron todo este espazo, o que fixeron foi unha transición dos cultivos que había aquí, do monocultivo que había aquí, cara ao viño. Por eso hoxe a Ribeira Sacra é unha das denominacións de orixe máis importantes que existen en Galicia, e ademais hubo unha cultura moi importante a nivel monástico, a nivel eremítico, non? Hai moitos mosteiros, moitas igrexas, un románico extraordinario, e Santo Estevo, este espazo que se reconverteu en un parador de turismo, pois eu creo que é un enclave máxico e un enclave que mellor resume o que é a Ribeira Sacra, non? A Ribeira Sacra é pedra, a Ribeira Sacra é tradición, é cultura, e sobre todo pois historia, non? Claro, isto é unha parte viva da historia de Galicia que se formou aquí no corazón, nesta zona do interior das provincias de Lugo e Ourense, e que despois foi medrando, foi máis alá das nosas fronteiras, non se quedou solo no territorio galego, senón que hoxe está espollada, como ti ben comentaches no teu discurso, e eu agradezco moitísimo, por todo o mundo, non? En cada recuncho do mundo hai un galego, e para os galegos que estamos aquí, e que xa temos unha certa idade, é un orgullo, de verdade, que cada vez que salimos fora nos encontramos con ese amor, con ese cariño. Que pensan os galegos, a xente común, de que sea patrimonio da humanidade?
Para Galicia, como ben sabes, hai 4 elementos que son simbólicos e que xa están declarados Patrimonio da Humanidade. Estamos falando da muralla de Lugo, da muralla romana de Lugo, estamos falando da Torre de Hércules, outro símbolo romano, estamos falando do Camiño de Santiago e de a Catedral de Santiago e o casco histórico de Santiago de Compostela. Son as 4 declaracións de Patrimonio Mundial. Esta sería a 5ª declaración. Nos enfrentamos a un proceso complexo, cada vez hai máis dificultades para colocar unha candidatura a nivel de patrimonio mundial. Hai que xustificar moito a singularidade, a valor universal, convencer as 21 países que forman parte da UNESCO, pero estou convencido que temos unha candidatura importante. Para España é a candidatura única, non competimos con ninguna candidatura a nivel nacional. En Galicia eu creo que estamos moi ilusionados porque ademais de recoñecer un territorio que non ten ningún tipo de dúbida que ten ese valor universal e excepcional, estamos tamén impulsando un proxecto económico no territorio do interior de Galicia. Estamos falando do interior das provincias de Lugo e Ourense. É verdade que xa só a candidatura permitiu que todo este territorio tuvese un incremento turístico de investimento importante, pero agora temos que intentar conseguir o sobresaínte, e ese sobresaínte vai a ser esa declaración de Patrimonio Mundial. Hai que ter en conta que quen defende a candidatura é o Goberno de España. Eu creo que hai moi boa sintonía neste tema e espero e desexo que ao final consigamos o objetivo, pero en todo caso creo que Ribeira Sacra xa é unha marca moi consolidada, unha marca moi posicionada, e fixemos un traballo durante todo este tempo de preparación da candidatura moi importante para que hoxe en día, o decía o presidente e o dixen eu, e creo que comentabades vos tamén, esa marca de Galicia e calidade se representa pola gastronomía, se representa polo paisaxe, se representa polo territorio, polo patrimonio cultural, polo patrimonio natural. E eu creo que todo eso está condensado en Ribeira Sacra, non? A xente estaba hoxe neste acto verdadeiramente emocionada, aplaudindo a rabiar, e moi cariñosa cos que ganaron, cos premiados, verdad? Foi un acto moi cariño, moi emotivo, e aparte, mira, hai que destacar que aquí estaban todos os representantes dos ámbitos culturais galegos. Estaba desde o presidente da Real Academia Galega, do Consello de Cultura de Galicia, da Real Academia de Belas Artes, os presidentes de todas as entidades culturais de Galicia. É un acto que ten moita solemnidade, non? Ao final, nos quixemos tamén darlle unha visión un pouco máis moderna, non? Galicia non pode quedar só na tradición. Biches que había aquí un cantante que, está moderno, está hoxe en día en todas as listas de reproducción a nivel mundial, pero hai que evolucionar, canta en galego. Creo que Galicia ten que avanzar cara a esa modernidade sin perder nunca a referencia do que somos, e creo, en xusta medida, non? E con certa humildade que hoxe intentamos que a organización deste acto representar eso, o que é a Galicia tradicional, a historia, as nosas profundas raíces, pero tamén esa Galicia que mira cara ao futuro orgullosa, non? E que eu creo que ser galego é unha marca de prestixio a nivel mundial, e creo que eso temos respeto. José, como conselleiro que eres de Cultura, como ves, basta acercar máis a xente de América, a xente que leva 50 ou 60 anos sin... Sí, a ver, eu fui un alcalde moitos anos, alcalde da Estrada, terra de migrantes, por desgracia, fai moitos anos, moita migración a Argentina, a tamén a Buenos Aires, Montevideo, moitísima, a Venezuela, a Cuba tamén. Despois hubo unha época tamén de migración a Centro Europa, e para min é unha cuestión moi próxima, moi cercana, non? É certo que como alcalde teño que dicilo que viaxei menos do que me gustaría, non? Porque, as ocupacións, a Estrada é un concello xa certamente grande e había que dedicarlle todas as horas posibles, non? Pero sí que tuve a oportunidade de viaxar a Uruguai e a Buenos Aires fai no ano 2023, e é algo que nunca se olvida, non? Cando un ve esa sensación, ese cariño, esa profunda... Ese arraigo, non? Ese arraigo á terra. Sí, esa profunda respeto e amor por os que tuveron que facer algo fai eses 80 ou 90 anos, non? Que a mellor son descendentes que non foron directamente migrantes, pero si tuveron e mamaron na casa esa realidade, non? Eu creo que eso non se perde nunca, e eso se transmite cando estás ali, se vive con unha intensidade enorme. Eu tuve a sorte de ir ao centro de Lalín, ao centro da Estrada, estar en Montevideo, en Punta del Este, contactar con moitísimos colectivos de galegos, e a verdade é que a día de hoxe, igual que hoxe eu te vin moi emocionado, moi emocionado,
Eu teño que decir que as veces que estive en Galicia me sentí moi emocionado, moi querido, con unha profunda carga de responsabilidade, porque ao final temos unha responsabilidade importante. Desde a Xunta de Galicia se está facendo un bo traballo no plan Retorna para que esas segundas e terceiras xeracións poidan volver a Galicia, e eu creo que é unha forma tamén de darlle esa oportunidade, non? A aqueles que queiran voltar outra vez aquí, aqueles que tuveran orixines en Galicia. E os xóvenes tamén, ese é o objetivo, que a xente nova, que sexa segunda ou terceira xeración, poida volver outra vez a traballar, a ter unha oportunidade de vida en Galicia. José, escoítanos moita xente estes domingos desde o Hogar Español de Ancianos, os velliños. Que a esencia de Galicia precisamente foi quen levou a Galicia ás Américas. Como saludarías a esos velliños que están hoxe escoitando aí no Hogar Español de Ancianos? Bueno, eu digo que eu teño 52 anos recén cumplidos, levo moito toda a vida na xestión política, e para min o factor da emigración, non? En Galicia non é nada alleo. Como decía antes, meus avós foron emigrantes, meu bisavó tamén. Eu vivín a dureza, non? O complicado, o difícil que me podo imaginar nos anos 20, nos anos 30, non cos medios, nin de lonxe cos medios que temos agora, non? Nin medios económicos, nin medios de coñecemento, nin medios de transporte, tiveron que buscar unha vida alá. Entendo esa forma de entender a vida, de ese cariño que teñen pola súa terra, ahora mesmo Argentina ou Montevideo e Uruguai, non? Pero tamén entendo ese amor, esa pequena nostalgia, sí, que teñen de entender, de ver a Galicia, de sentirse querido, de escoitar, non? Solo o feito de escoitar a alguén falando, como facedes vos, en galego, todas as semanas, eu creo que ten un efecto terapéutico mellor que calquer tipo de tratamento que poida haber médico, porque eu creo que eso desperta os instintos máis primarios, máis personais de cada un, e todos temos unha, no fondo, creo que todos temos un sentimento, un cariño, un legado, non, dos nosos antepasados, está no ADN, está na nosa vida, está no noso corpo, un pode vivir onde sexa, onde lle toque na vida, pero vai ser galego sempre, non vai a ter Galicia no corazón. Da igual que bote 70, 80 ou 90 anos en Uruguai ou en Bos Aires ou en Suiza ou en Venezuela, vai a ter sempre ese sentimento de Galicia, ese amor por os seus pais que naceron aquí, que tuveron momentos moi difíciles para sacarlos adiante, que eu creo que hoxe, dende Galicia tamén intentamos que ese cariño sexa de volta, non só sexa de ida, senón que tamén sexa de volta, e dar a posibilidade para que se sintan como na casa, se sintan galegos de verdad, 100%. Pois amigos, foron as palabras do Conselleiro de Cultura. Ojalá se cumpla eso de que se patrimonio da humanidade. Se vostedes viran o que eu vin, este maravilloso espacio natural, estes montes, estes valles, esta Ribeira Sacra, que é unha verdadeira maravilla. Non só que se patrimonio nacional, patrimonio da humanidade, senón que sea tamén patrimonio de todos os galegos, dos que estamos aquí e dos que están alá, verdad? Efectivamente, aquí naceu Galicia, cando os romanos, que eran moi listos, e decidiron, foron conquistando o norte da Península Ibérica, chegaron aquí e se sentaron na Ribeira Sacra. Eu creo que eso xa o explica todo. Por algo por as condicións que ten, pola riqueza natural, é unha preciosidade, e se algunha ten a oportunidade algunha vez de viaxar, de facer o camiño, ano que ven temos Ano Santo, hai moitísima tradición xacobea tamén en Argentina, en Buenos Aires, en Montevideo, hai moitísima. Se algún ten posibilidade, isto está a 1 hora e media de Santiago de Compostela, pode vir aquí, estou convencido que se sentirá na Galicia de verdade, na Galicia que le recordan seguramente que teñen na súa machín, que teñen no seu recuerdo. Moitísimas gracias, José, por estas palabras. Estuvo falando que o Conselleiro de Cultura, que abriu nos as portas non só do seu corazón, senón tamén de todo o que ten que ver, preocupándose que sempre en Galicia estuvera presente, que non nos faltara nada, que, en fin, moitísimas gracias por todo eso. Nada, agradecidos estamos nós, para nós é un placer que estedes aquí, sabes que eu vos chamei, que xemos que estuverades presentes, era importante, non? Que hoxe derades esa testemunha de todo ese traballo, ter este pequeno agasallo de estar aquí e de sentir o cariño que hoxe sentistes, que eu creo que é importante, xa só verbos, e o presidente decía, non? Para ele foi tamén un momento moi bonito, porque, todos sabemos, todos temos no sentimento, eu creo que non se pode concebir Galicia, non se pode entender Galicia só pensando, e tío comentabas no teu discurso, nos límites territoriales. Galicia vai moito máis alá, Galicia é
é un territorio que se expande por todo o mundo, en todos os sitios hai un galego, e os galegos, se temos algo, é que nos apreciamos, queremos moito o noso, e cando nos juntamos somos invencibles, somos imparables, non? Así que moitísimas gracias por estar aquí. Dicen que en todas as nacións do mundo hai un galego que chora por outro, verdad? Seguramente. Pois hoxe os galegos estamos felices e rindo porque creo que hoxe era un día para celebralo, pero máis que merecido o recoñecemento ao vosso programa. Moitas gracias, José, moitas gracias. Non hai lume que vos queime, aldeiñas de Galiza. Non hai lume que vos queime, con tanta rapaza guapa e tanto rapaz valente. Con tanta rapaza guapa e tanto rapaz valente. Vindo do Piñeiro vin a unha nena, que viña do monte de traballare. Era mi gustou que pedirlo, pico pero ela non cho mo quixo dare. Era mi gustou que pedirlo, pico pero ela non cho mo quixo dare. Xente nova e leña verde, dime pai que todo é fume. Xente nova e leña verde, pero non sabe meu pai que esta leña un carro enche. Pero non sabe meu pai que esta leña un carro enche. Vito do Piñeiro vin a unha nena, que viña do monte de traballare. Era mi gustou me pedir un pico, pero ela non cho mo quixo dare. Era mi gustou me pedir un pico, pero ela non cho mo quixo dare. Deberás mirar millor, xa sei que me miras mal. Deberás mirar millor, os teus ollos non merecen refreixar teu corazón. Os teus ollos non merecen refreixar teu corazón. Vino do Piñeiro vin a unha nena, que viña do monte de traballare. Era mi gustou me pedir un pico, pero ela non cho mo quixo dare. Era mi gustou me pedir un pico, pero ela non cho mo quixo dare. Como me saben millor Alvariños e Ribeiros, como me saben millor. En unha taza de louza picada do meu amor. En unha taza de louza picada do meu amor. E todo Piñeiro vin a unha nena, que viña do monte de traballare. Era mi gustou me pedir un pico, pero ela non cho mo quixo dare. Era mi gustou me pedir un pico, pero ela non cho mo quixo dare. E todo Piñeiro vin a unha nena, que viña do monte de traballare. Era mi gustou me pedir un pico, pero ela non cho mo quixo dare. Era mi gustou me pedir un pico, pero ela non cho mo quixo dare. Tocoume o turno a min de falar a esta altura. Temos as novas que nos chegan de Galicia. E a primeira delas, aínda que xa ben o sabedes, porque tivemos ao comezo do programa as palabras de Toni e a entrevista, non pode ser outra que a Gala dos Premios da Cultura Galega, celebrada o pasado xoves 9, no fermosísimo mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil, en Nogueira de Ramuín, na Ribeira Sacra de Ourense.
Os galardoados nas diferentes categorías foron Editorial Galaxia, Produtora Baños Films, Bodegas Martín Kodaks, o Mestre Antón Corral, a Bienal de Arte de Pontevedra, a Mostra de Teatro Cómico e Festivo de Cangas, os autores da campaña Aquí tamén se fala e o noso programa, o programa radiofónico Sempre en Galicia. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, asistiu ao acto de entrega dos premios e na súa intervención agradeceu o labor creativo dos 8 recoñecidos este ano cos premios da cultura galega e eloxiou a nosa audición Sempre en Galicia polas décadas que leva espallando a cultura galega desde o Uruguai. A continuación, escoitaremos unhas breves palabras da nosa compañeira Ana Lorenzo na entrega do premio a Sempre en Galicia. 75 anos son moitos para unha audición, pero por que pode manterse durante 75 anos? Porque hai unha Galicia máis alá da Galicia territorial. Hai unha comunidade galega espallada polo mundo que se emociona e que espera cada domingo escoitar as verbas, escoitar a súa lingua, as verbas e cantigas da Galicia. Por iso mantense ali, porque a lingua é un elemento identitario fundamental e cando escoitan falar na súa lingua, pois eso fai máis profundo o sentirse orgullosamente galegos. Entón, sabemos do que significa a audición para todos eses galegos polas mensaxes que recibimos. Ei me dire non me voe, ei me dire non me voe. Eu non me podo apartare da redor de quen estou. La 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 la. De costas, nin te poñas de travese. Ponte de cara dereita que quero saber quen é ese. Palmira, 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 que guapa estás. Palmira, Palmira, de ronda co teu rapaz. De ronda co teu rapaz, co teu rapaz e pipón. Palmira, Palmira, Palmira do corazón. Do refaixo amarelo e os perendanjes atrás. Xa me están proendo as uñas por de arranxar un rapaz. Pandeiro de la pandeiro, pandeiro do corazón. No 15 de Soltolongo mataronse teu pimpón. Mataronse teu pimpón, mataronse teu rapaz. No 15 de Soltolongo a tiro de munición. E o cura de Remourelle, ese sí que tivo sorte. E enterraron no de noite co tranjallo caro norte. Palmira, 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 que guapa estás. Palmira, Palmira, de ronda co teu rapaz. De ronda co teu rapaz, co teu rapaz e pintón. Palmira, Palmira, Palmira do corazón. Continuamos coas novas de alá. O goberno español declarou os hórreos do norte da península patrimonio cultural inmaterial. Os hórreos de Galicia, Asturias, León, Cantabria e o País Vasco contan desde este martes 7 de abril co recoñecemento como manifestación representativa do patrimonio inmaterial. O Consello de Ministros aprobou nesa data a declaración que valora estas construcións como vehículos de transmisión e expresión simbólica da identidade colectiva. O recoñecemento a estas mostras de arquitectura popular débese ao seu papel vinculado a prácticas sociais, saberes transmitidos e memorias compartidas. Este recoñecemento do Goberno Central reforza a súa protección e constitúe un paso previo e indispensable para que nun futuro os hórreos poidan ser declarados Patrimonio da Humanidade.
volve a celebrarse o Festival Galegote de Pontevedra. O Galegote, ata hai moi pouco, era o único festival na comunidade dedicado exclusivamente a artistas ou bandas que utilizan a lingua galega no seu repertorio. Despois de 12 edicións no pasado 2025, o festival foi cancelado polo Concello de Pontevedra por ter ese ano unha grande acumulación de eventos. Este ano o festival volve a celebrarse e terá lugar os vindeiros 24 e 25 de abril, coa novidade de que os concertos distribuiránse por diferentes espazos e locais hostaleiros de Pontevedra, creando así un ambiente de proximidade co público. Nace o Cruceiro Fest, un novo festival de música urbana en lingua galega. O Galegote deixou de ser o único festival na comunidade dedicado exclusivamente a artistas que usan a lingua galega no seu repertorio, xa que unha nova cita coa música en galego vende nacer, o Cruceiro Fest. A súa primeira edición terá lugar en Santiago de Compostela neste mesmo mes de abril, con 10 propostas de música urbana en galego. Será o xoves 30 de abril nunha carpa no aparcamento de Salgueiriños, en Santiago de Compostela, onde terá lugar a edición inaugural do festival que ofrecerá 9 horas de música. Realizouse na Coruña a 7ª semana do cinema galego. A Coruña acolleu entre os días 7 e 10 de abril esta iniciativa da Academia Galega do Audiovisual. O Teatro Colón e o Domus foron as sedes do evento. 8 filmes finalistas dos premios Mestre Mateo nas categorías de mellor longametraxe de ficción e mellor documental exhibíronse ao longo destes 4 días. As proxeccións, totalmente de balde, estiveron acompañadas polas presentacións dos equipos dos filmes. Sirat de Oliver Laxe abriu a sesión no Teatro Colón, seguida por As liñas discontinuas, San Simón e Antes de nós. No Domus víronse Deuses de Pedra, O son da nova regueifa, O silencio verdado e 360 curvas. A escena galega está presente nas candidaturas dos premios da Academia da Música de España. A terceira edición dos premios da Academia da Música de España deu a coñecer esta semana os 5 candidatos en cada unha das 43 categorías de galardóns que reparte. 8 proxectos musicais de Galicia están presentes en categorías estatais, mentres que os 5 finalistas no premio a mellor canción en galego asturiano son todos galegos. Camaño e Ameixeiras, Tanxugueiras, Fillas de Casandra, Senra, Sabela e María Escarmiento, Bayuca, Galicia Narmi, Carlos Ares, Beguís de la Rosa e Catuxa Salom, Xoel López, Germán Díaz e Benxamín Otero e Vanessa Senra son os nomes galegos presentes nesta edición dos premios. E finalizando as novas de alá, só nos resta dicir que Toni terá unha actividade en Carballo o vindeiro mércores 15. O noso amigo Manuel Suárez achegounos esta nova informándonos que o noso compañeiro Toni dará unha charla o día 15 no Casino 1889 de Carballo, un centro de reunión local que fomenta as actividades culturais. A presentación da conversa estará a cargo do propio Manuel Suárez. En Cabral hai boas mozas, en Peniche ainda hai. No Berbés non temos medo, porque somos moitas máis, porque somos moitas máis. Ai la lelo, ai la lalo. Vaite, non me mires máis nena, neniña, rapaza máis feiticeira, non me mires. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Non me mires, neniña, non máis me mires. Ai la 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 la.
máis feiticeira, non me mires. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Non me mires, neniña, non máis me mires. Ai la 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 la. Ai la la la. E agora temos as novas da colectividade. Son 3 novas da delegación. Unha delas non é tan nova, porque é que seguen abertas as inscricións para as becas Excelencia Mocidade Exterior, para que os mozos galegos menores de 40 anos, titulados e non residentes en España, poidan cursar un máster en calquera das 3 universidades públicas galegas. 250 becas que poden chegar ata 12.500 euros. O prazo vence o día 30 de abril. Por máis información, consultar na delegación da Xunta na Rúa Maldonado, 10:45 de 9 a 14 horas. As outras 2 son tamén da delegación, pero abríronse este mes. Unha é o programa Conecta con Galicia no Camiño 2026, 100 prazas para os mozos de orixe galega ou descendentes de persoas emigrantes galegas que residan no exterior, empadronadas en Galicia e que teñan entre 18 e 21 anos. O programa ten por finalidade facilitar aos participantes o enriquecimento persoal a través da realización de actividades para ter un maior coñecemento da realidade de Galicia. Fan distintos tramos do Camiño de Santiago ata completar 100 kilómetros, chegando a Compostela, e tamén fan outras actividades complementarias. O prazo vence o día 30 de abril. As solicitudes poden presentarse tamén na delegación da Xunta. A terceira é que neste mes de abril abriuse tamén o programa Conecta co Voluntariado en Galicia. Son 40 prazas a mocidade galega, tamén residente no estranxeiro, para coñecer a realidade de Galicia facendo un traballo co patrimonio natural e cultural da comunidade. Os requisitos son ter entre 22 e 30 anos, nacionalidade española con orixe galega ou ser descendente de persoa emigrante galega residente no exterior, empadronados tamén en Galicia. E o prazo vence o día 4 de maio. As novas do patronato. Seguen abertas as inscricións para os cursos 2026, cursos que, como sabedes, son totalmente gratuitos. O único requisito é ser socio do patronato. A maioría xa comezou, pero iso non é impedimento, podes anotarvos en calquera deles que aínda estades a tempo. Vou ler os obradoiros que temos nos días da semana. Os luns, teatro e historia. Os martes, óleo e fotografía. Os mércores, coro e galego. Os xoves, baile crioulo, canto e percusión e danza galega. E os venres, tango, un novo obradoiro que comezou este ano, literatura e contacontos. Todos na tarde no horario desde as 3 ás 7:30 da tarde. Outra nova do patronato é que celebramos o Día das Artes Galegas, que este ano caeu na Semana Santa, o 1 de abril, e o celebraremos cunha mostra que conta un pouco a vida e a traxectoria do homenaxeado deste ano, José Suárez, un fotógrafo nacido en Pontevedra, do que exhibiremos algunha das súas fotos. A mostra comeza o 15 de abril e permanecerá exposta ata o día 30. O sábado 18, o vindeiro sábado, teremos merenda e bingo no patronato. Bocados salgados e doces e que dean volta as bolas para obter os lindos premios. Ás 4 da tarde do sábado 18. Tedes que reservar os tickets con Andrea na secretaría, xa sexa persoalmente ou polo teléfono 2908 0673 ou tamén por mensaxe de WhatsApp o 098 839 824.
E por último, temos que agradecer ao noso querido amigo Manolo Losa dúas cousas. En primeiro termo, o saudiño que enviounos pola Pascua o pasado domingo. E segundo, a información que nos brindou de que a escritora uruguaya Sandra Rush terá na vindeira semana en Santiago de Compostela e en Vilanova de Lourenzá unha actividade sobre Juana de Ibarburú xunto ao cónsul uruguayo en Galicia, señor Ramiro Rodríguez. Como vos sabedes, o pai de Juana naceu en Vilanova de Lourenzá. A señora Rush é portadora de 2 libros, un da escritora Silvia Puentes e outro libro é Relato dun emigrante do propio Manuel Losa, que os autores doan para a Biblioteca de Vilanova de Lourenzá. Collito, xose flores, e pensamentos, palabras amorosas, que levo ben, vento. Ai la, ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Eu fun po mariñeiro, e a miña dor era millore. Casei cunha dourense, que agora son aviadore. Ai la, ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Eu sei que me querías, pero casaste cun guapeiro. E agora me celebras meu fugueiro. Ai, de ti queres médica, debe ser, porque si me miraches, mátame a pena. Ay, no, ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, no, ay, la, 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 ay, la, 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 collín, xose flores, de pensamentos, palabras amorosas, que levo ben, ay, no, ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, no, ay, la, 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 ay, la, la, Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación
que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Noso curruncho de hoxe titúlase Galicia a terra dos 30.000 hórreos. Dado que o goberno español declarou os hórreos patrimonio cultural inmaterial, falaremos, pois, destas construcións tan típicas da nosa terriña. Hórreo, cabaceiro, cabaz, cabazo, calostra, calustra, canastro, caustra, canizo, piorno. Son moitas as denominacións coas que son coñecidas estas construcións tradicionais galegas, pero tampouco resultan demasiados nomes se temos en conta que, segundo algúns cálculos, existen en toda Galicia arredor de 30.000 hórreos. A falta dunha cifra oficial, ese é o número comúnmente aceptado e que se basea na estimación de que na comunidade hai unha media dun hórreo por cada kilómetro cadrado. Constitúen unha forma propia da arquitectura rural galega e un dos principais elementos identificativos da nosa paisaxe, convertendo a comunidade no gran expositor dun fenómeno presente tamén noutras zonas do norte da península e de Portugal, así como en áreas tan dispares como os Balcáns, Escandinavia ou Xapón. A orixe da súa denominación máis frecuente está no termo latino horrium, cuxo significado sería almacén para gran. Iso, tan simple como necesario, é no que consiste un hórreo, pero aínda que foron os romanos quen lles deron o nome polo que son coñecidos hoxe en día, a súa presenza en Galiza é máis antiga, posto que os anteriores habitantes destas terras xa farían uso de eles. Trátase de construcións erixidas para gardar alimentos, cereais principalmente, e foron deseñadas de tal forma que o seu contido estea illado da humidade do chan e fora do alcance de animais e de roedores. De feito, un dos elementos máis frecuentes do seu deseño leva o revelador nome de tornarratos e consiste nunha pedra plana que se coloca entre as columnas que suxeitan a súa estrutura principal para evitar o paso deses pequenos roedores. Mais aló das diferentes tipoloxías que se poden distinguir, aprécianse elementos comúns a todos os hórreos, como o feito de estar levantados do chan e de dispoñer de rañuras para permitir a ventilación. Podedes velos á beira do mar ou ao pé dunha montaña, pero non veredes dous hórreos iguais. A variedade de denominacións ten que ver coas distintas áreas xeográficas e coas diferenzas de deseño e construción. Así, por exemplo, os termos cabaz, cabazo e cabaceira adoitan empregarse para referirse aos hórreos circulares cuyas paredes foron confeccionadas con bimbios. Pero os hórreos máis estendidos en Galicia caracterízanse por presentar unha planta rectangular cuberta por un tellado a dúas augas e que está levantada do terreo a través dunhas columnas de pedra que son os chamados pés do hórreo. Estes hórreos constitúen unha inmensa maioría fronte ás construcións cadradas e circulares e os casos anecdóticos en forma de L. As paredes poden ser de pedra, madeira, vexetais ou dunha combinación de varios destes elementos. E nas cubertas predomina a tella, aínda que tamén hai zonas nas que se emprega lousa e outras na que o material usado é a palla. En moitas aldeas é frecuente atopar un hórreo xunto a cada casa,
pero en algúns lugares están agrupados nun espazo común da vila. Tamén os mosteiros e outras construcións relacionadas coa igrexa facían uso dos hórreos. De feito, os de maior tamaño estaban vinculados a estas institucións, así como a construcións señoriais, como pazos, cuyos responsables facían así ostentación da súa importancia, a vez que daban acomodo o resultado das súas rendas e tributos. Visitar Galicia e non contemplar algún hórreo resulta unha tarefa case imposible, posto que algunhas construcións serven tamén na actualidade de elementos ornamentais en lugares destacados de vilas e cidades. Eu me encantaron moito enriba daquel penedo, non che teño medo moito, moito non che teño medo. Eu me encantaron moito arrimado ao lado unha redole, coa escopeta lareta e na mano ao lado aprendendo a cazador. Eu me minguestaron moito enriba daquel penedo, coa xudela na man aprendendo a zapateiro. Eu me encantaron moito arrimado ao lado unha redole, coa escopeta lareta e na mano ao lado aprendendo a cazador. O mucho polas mañás erguese moi de cediño e salía pra roubar as galiñas dos veciños. Eu me encantaron moito arrimado ao lado unha redore, coa escopeta lareta e na mano ao lado aprendendo a cazador. O mucho e maila mousa iban polo prado abaixo, o mucho lle iba dicindo mouchiñaca e que o refaixo. Eu me encantaron moito arrimado ao lado unha redole, coa escopeta lareta e na mano ao lado aprendendo a cazador. Moucho que estás non castar, botas castañas abaixo, aunque non teño mandil, a carochas non refaixo. Eu ben que encantaron moito arrimado ao lado unha redore, coa escopeta lareta e na mano ao lado aprendendo a cazador. Bo, chegou a hora de finalización da audición. Lembrade que temos a exposición do Día das Artes Galegas coa mostra de fotos de José Suárez e que o sábado 18 teremos merenda e bingo no patronato. Reservade, pois, os vosos tiques na secretaría. Non sin máis que dicir, dimos soamente ata o domingo que ven. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.